Para comezar a nosa roda hidroeléctrica, o primeiro que debemos facer é construir unha base de madeira tal que así. Para elo, collemos unha táboa base que sexa un pouquiño gorda para que resista o peso e a forza da auga, e dous pilares, un máis alto e outro máis estreito. Non teñen por que ter esta forma, poden ser cuadrados ou como se queira, pero o importante é que un sexa máis alto que o outro. Fixámolo a base mediante tornillos, de maneira que queden seguros e non se movan. A continuación, facemos dúas estruturas que serán as que soporten tanto a parte eléctrica como o eixe cas dúas rodas. Para a parte eléctrica, facemos aquí dous buratos por onde pasará unha brida e servirá para fixar o motor e que este non se mova. E este burato fixémolo para poñer a bombilla que se iluminará cando funcione a roda. Igualmente as bases se unen aos pilares mediante tornillos. Esta parte será a que suxeite o eixe da roda. Aquí pegamos dúas pinzas de madeira, que serán as que nos permitan poñer e quitar o eixe sempre que queiramos. Igualmente atornillamos a base ao pilar con dous tornillos. A única precaución que debemos ter é que este burato que teñen as pinzas teña un diámetro suficiente para permitir que o eixe, é dicir, a varilla de metal, poida xirar libremente, evitando o máximo rozamento para non xerar perdas de enerxía innecesarias. Para a elaboración da roda con aspas, o único que precisamos son 4 transportadores de ángulo, 1, 2, 3 e 4, e 8 culleriñas de plástico, e un adhesivo forte. Para comezar, pegaremos os dous transportadores de ángulo mediante esta liña que teñen. Ollo, para pegalos é recomendable pasarlle primeiro unha lixa fina para alisar a superficie e así garantizar unha adhesión perfecta. A continuación, imos pegando as culleriñas a unha distancia o máis equidistante posible, para que así a estrutura sexa máis estable. A continuación, pegamos os outros dous transportadores de ángulo por arriba, facendo así unha especie de sándwich donde estarán as culleriñas incluídas. Para facer a polea por onde pasará a nosa correa, facemos exactamente o mesmo cos transportadores de ángulo que fixemos para a roda de aspas. Pegámolos por aquí formando dous círculos e logo pegámolos entre eles. Pero ollo, hai que ter en conta que a parte lisa dos transportadores quede cara ao exterior e a parte oblicua quede cara ao interior. Así, ao pegalos formaremos un raíl. Para fixar a nosa roda de aspas, o que debemos facer é ter a varilla e introducir un anaco de corcho. A continuación, quentamos a punta da varilla e introducimos a roda de aspas. O obxectivo de quentala é facer que, se o burato é moi apretado, o plástico se derreta e poida así entrar con facilidade. Unha vez a temos aí, metemos outra mitade de corcho e axustámola ben para que, ao botar a auga, esta non se desprace. A continuación, como isto é puntiagudo e pode ferir a alguén, pónselle un corcho a modo de tapón. Para
Para a montaxe eléctrica, o primeiro que temos que facer é fixar o motor á base. Para isto pódese facer ou ben cun adhesivo forte ou como fixemos nós facendo 2 buratos na táboa e pasando unha brida. A continuación, unimos os 2 cables aos 2 diodos do motor e fixámolos cun adhesivo, neste caso usamos unha cinta transparente. A continuación, os cables enganchámolos á bombilla. O enganche será diferente dependendo do tipo de bombilla que utilicemos. E se queremos, podemos facer un burato na base para poder introducir a bombilla e que esta quede fixa e non se mova. E por último, o único que debemos facer é conectar a roda ao motor mediante unha especie de correa de distribución. Para isto empregamos un cordel fino que imos introducir polos raíles da roda e enganchalo no motor. Atámolo de modo que quede o suficientemente tenso e cortamos os fíos ben a rente para que non tropecen á hora de facer o xiro. E ben, agora xa temos a nosa roda hidroeléctrica lista para funcionar. O único que deberemos será botar por aquí un chorro de auga que fará xirar o motor e xerará enerxía.